No norte de Portugal hai un proverbio, pode acreditar Paula Pinto, que di: de España ni bon vento ni bon casamento. Eu espero desmentir isto. Levamos 20 anos dende Historia Debate desmentindo isto. Agradecer, polo tanto, a invitación a Facultade de Historia, a Universidade Federal de Goiás, e sobre todo a miña colega e amiga Armenia Sousa e a súa equipa. É dicir que levamos 15 anos de contactos dende a súa primeira visita a España, a Santiago, a Europa, a Santiago de Compostela, o ano 2000, verdad? E mantuvímonos en contacto ata hoxe, e, polo tanto, bueno, tú tiven dificultades no aeroporto Adolfo Suárez de Madrid e logo no aeroporto de São Paulo polo retraso prolongado do voo entre España e Portugal, pero lle decía ao director da vosa facultad que despois dese inferno cheguei a Goiás, que é o seu, ¿no? Por lo tanto, me atopo moi a gusto aquí con todos vos, ¿no? Esta relación que espero que continúe entre a Universidade de Santiago de Compostela e a Universidade Federal de Goiás, protagonizada por medievalistas como vedes, o que acredita a nosa experiencia en Historia Debate de hai máis de 20 anos sobre o papel na renovación historiográfica internacional do medievalismo, neste caso luso español, etc., que tensa unha longa tradición si pensamos en Rodney Hilton, en Marc Bloch, en meu amigo Jacques Le Goff e outros, tanto polo lado da Escola de Anales como polo lado da historiografía marxista. Polo tanto, temos moito que facer e levamos a bondo feito, ¿no? Ben, entre vos en materia, falemos primeiro dos conceptos e do contexto do tema que me trae hoxe aquí. O título desta conferencia é A identidade galega, galego-portuguesa na Idade Media, tema que é medieval, pero dunha enorme actualidade hoxe en día por causa da globalización. A historiografía española e portuguesa ignoraron o tema da identidade nacional, das identidades nacionais, ¿no? Tanto na historiografía tradicional como incluso entre os novos historiadores do século XX. Salvo o que ten que ver cos intereses dos dous grandes estados nacións, o Estado portugués e o Estado español, que surdiron do tránsito entre a Idade Media e a Idade Moderna. Entón, sí, claro, sí, hai moito interés, tanto en España como en Portugal, por todo o que ten que ver coa identidade portuguesa posterior ao século XII e coa identidade de Castela, Castelá, que ten que ver, segundo a historiografía tradicional, moito coa a orixe do Estado español entre o século XV e o século XVI. Esta historiografía dos Estados-nacións contemporáneos, incluso nosos casos moi anteriores á época contemporánea, se basean principalmente para o seu discurso historiográfico nas crónicas medievais, o que Ranke chamaba a historia das grandes figuras, sobre todo a historia dos reis. Esquecendo, como pasa tantas veces coa historiografía positivista, o papel da propia sociedade ao longo da historia e concretamente o papel da sociedade para entender a orixe das nacionalidades actuales, que está, como todos sabemos, ou deberíamos saber, na época medieval. Decía que Anales e Marxismo non aplicaron a súa
aos seus criterios de renovación da historiografía mundial, poñendo o acento na historia social e económica, non o aplicaron a isto que nos trae hoxe aquí, é dicir, o estudio das identidades nacionales. Asumiron na práctica que o fenómeno nacional é un fenómeno político, é dicir, que un fenómeno histórico da competencia do positivismo. E iso creo que explica que hoxe en día facer unha historia das identidades colectivas de que chamamos nacionalidades e nación seña un tema novo de investigación, polo menos desde un punto de vista de unha historiografía que procure buscar unha explicación global á historia, non? Non así, claro, desde o punto de vista da historiografía tradicional centrada na política e nas institucións. Por lo tanto, estamos na segunda década do século XXI falando dun tema que prácticamente non foi tratado, polo menos dende o punto de vista de como pensan, como pensaba había que escribir a historia os protagonistas do que se chama a revolución historiográfica do século XX. Claro, e se temos que investigar as identidades nacionais que sobreviviron ao paso dos séculos, presentes aínda en algúns casos con enorme forza na historia do século XXI, non queda máis remedio que retroceder á época medieval. Non o digo solo polos que somos medievalistas, sino para calquera historiador da época moderna ou contemporánea que seña mínimamente rigurosos. E a obriga de tratar eses temas, naturalmente, en primeiro lugar, dos medievalistas, sobre todo dos medievalistas, como nos pasa aos que estamos na rede Historia de Debate, que temos interés pola historiografía e pola relación da historia cos tempos presentes. A Edade Media foi, todo mundo debería saberlo, todo mundo sabe, pero non se recoñece por parte de algúns, por intereses que teñen que ver co presente. A Edade Media é onde se originaron as nacións e nacionalidades actualmente vivas no século XXI. É a orixen remota das nacións máis poderosas hoxe día, inda que moitas veces pois esa herdanza, digamos, identitaria chegara a países de América e a países de Oriente ou a países de África por intermedio do fenómeno da colonización iniciada no século XVI e, polo tanto, que serviu de filtro, en general nefasto, para a transmisión desas identidades medievais ao mundo moderno e mundo contemporáneo. Ademais, estudiar a orixen das nacionalidades e nacións de hoxe en día na época medieval ten un atractivo suplementario, e é que na época medieval os estados, o estado feudal era feble, cativo, fraco e permitía desenvolverse históricamente con moita máis forzas o que hoxe se chama a sociedade civil. Entón, estudiando neste caso as nacionalidades medievais, pois nos atopamos algo que xa adianto, pois é a aportación metodolóxica máis importante da que vou falar hoxe aquí, que é o papel da sociedade e das clases populares na constitución das nacionalidades medievais, que a súa vez son o berce dos estados nacións do século XIX, que tratan hoxe en día de sobrevivir a tormenta da globalización. Por lo tanto, eu vou falar concretamente, non é pouco, da identidade compartida entre galegos e portugueses na Edade Media, que chega aquí a través da colonización portuguesa, aquí, a Brasil, non? As historiografías oficiais, polo regular, negan o interés, incluso a existencia, desta identidade compartida en galego-portuguesa de factura medieval. Eso é moi claro en España,
Porque subsiste unha tensión grande entre o centro e a periferia, entre a nacionalidade orixinada en Castela, semónica finalmente no momento da Constitución do Estado Español, e os nacionalismos que se di periféricos, sobre todo vasco, catalán e galego. Entón, quitando a historia que facemos pois en Cataluña, en País Vasco, en Galicia, en algunha rexión tamén moi caracterizada polo seu componente nacionalitario de orixe medieval, como pode ser o País Valenciano, incluso Andalucía, pois quitando esas comunidades autónomas periféricas, a historiografía oficial en España nega este tema. Por lo tanto, estamos facendo unha historiografía crítica coas historiografías oficiais en España, creo que en Portugal tamén, según explicarei, cando nos adicamos a estudiar as nacionalidades que surden na Edade Media na Península Ibérica. A historiografía portuguesa, dende o século XIX, dende Herculano, pois ven atamatoso, ven fluctuando entre os que procuran a orixe en Lusitania e os que procuran a orixe de Portugal na Galiza, non? Como se di, é dicir, no reino medieval da Galiza, ao que perteneceu durante séculos o norte de Portugal. Aínda que recentemente, dende finais do século XX e hoxe en día, o consenso, na miña opinión crítica, dos historiadores portugueses é que a nación portuguesa nace no século XII con Afonso Henrique. É dicir, que pesa aí, tanto en Portugal como en España, pois o que eu chamaría razón de Estado, unha razón de Estado retrospectiva, é dicir, os Estado-nación da modernidade, sobre todo no mundo contemporáneo, fan a historia das súas nacións pois salientando o papel das nacionalidades medievais que deron lugar ao Estado portugués e ao Estado español, e esquecéndose das nacións sin Estados, que foron a maiorías das nacionalidades medievais en Europa. Solamente unhas cuantas foron quen de constituir grandes estados, ¿no? Como o caso de Castela na maior parte da Península Ibérica, e entonces penalizan aquelas nacións sin estados que, sin embargo, non só perviven, sino que atopan unha nova vida coa globalización que poñerá en crisis aos estados-nación que se fortaleceron ou se crearon entre no século de XIX. Ben, insistir brevemente no que xa adiantei, que a miña metodoloxía para estudiar as identidades nacionais na época medieval asume a relación que herdamos do marxismo historiográfico entre base e superestrutura, é dicir, a economía e a sociedade condiciona o resto as institucións e a cultura en calquera época histórica. Eso está asumida por calquera enfoque historiográfico que se considere actual, ¿no? Eso está claro, pero hai que engadir no século XX que as determinacións entre a base e a superestrutura é un fenómeno complexo, moito máis cando tratamos un tema como o de a identidade nacional, que tamén é un fenómeno complexo, obxectivo e subxetivo ao mesmo tempo. Por lo tanto, a relación que nos interesa entre a base e a superestrutura é, dende logo, bidireccional, es decir, a economía e a sociedade influyen na política e na cultura e viceversa, e sempre complexa. Concretamente, creo que na maioría dos casos as nacionalidades medievais nacen máis como consecuencia do factor sociocultural que do factor político institucional, co cual se perturba a relación entre base e superestrutura,
porque se poñen de acordo a sociedade e a cultura, que é unha mestura entre a base e a superestructura, contra outro aspecto determinado da superestructura importante, como é todo o que ten que ver co político institucional. Ben, aplicaremos este criterio da importancia do factor social, lingüístico, cultural na formación das nacionalidades medievais, aplicaremoslo á Península Ibérica nesta exposición. Decir tamén, como consecuencia do que veño de aseverar, do que veño de afirmar, que o feudalismo ten moito que ver como forma social e económica, ten moito que ver co nacemento das nacionalidades medievais en toda Europa. Na propia Península Ibérica, en Europa hai varios tipos de feudalismo, según Perry Anderson, tres: un no norte, outro no centro, Francia, e logo no sur mediterráneo, o terceiro tipo, ¿no? Non vamos a entrar neso, pero sí decir que na Península Ibérica, ao momento da formación do feudalismo na plena Edade Media, é diverso, é dicir, hai o que, por exemplo, García de Cortázar chamaba os feudalismos regionais, e esos feudalismos regionais na Península Ibérica teñen moito que ver coa formación das nacionalidades medievais na propia Península Ibérica. De maneira que surden tres nacionalidades bellas, porque realmente a súa formación se inicia despois da caída do Imperio Romano, as máis antigas en toda Europa, e que serían, no caso da Península Ibérica, tres: Galicia, País Vasco e Cataluña. Perdón, sería Galicia, País Vasco, sí, e Cataluña, de factura sociolingüística. E logo veremos que hai outras, que non é nin Galicia, nin País Vasco e Cataluña, que moi tempranamente se organizaron como estados feudais. Pero me vou a referir primeiro as propiamente medievais, é dicir, que nace como un fenómeno social identitario, mantendo unha relación diversa coas superestructuras políticas que surden da Edade Media. De feito, a nacionalidade galega, habría que en rigor chamarlle galego-portuguesa, está relacionado con dous estados, que é o estado feudal por adicción de Castela e o estado feudal de Portugal, pero non é un fenómeno específico que nos afecte solamente aos galego-portugueses. Tamén o País Vasco, que a diferencia de Galicia e de Cataluña se corresponde cunha identidade sociolingüística anterior á época medieval, incluso anterior a Roma, como xa sabemos, pois o País Vasco, como nacionalidade medieval, pois está partido entre tres estados: Navarra, Castela e Francia. E a nacionalidade catalana medieval está partida entre o estado aragonés, que surde entre Navarra e Cataluña, e tamén o estado francés, o sea, ten presencia en Francia, no caso catalán, na parte oriental, mediterránea, e no caso do País Vasco, pois na parte pirenaica, o que hoxendía aínda se chama o estado o País Vasco francés. Quero decir con isto de que estamos falando de dous fenómenos moi interrelacionados: o sociolingüístico, que é o máis profundo, e logo, dun xeito máis particular, pois os diferentes estados que se están formando na Península Ibérica, ¿no? Claro, a nacionalidade sociolingüística son as de máis longa duración, porque aparecen históricamente nun movimento de embaixo a enriba, de raíz popular,
como son todos os fenómenos de transformación do latín vulgar en lingua romance en toda Europa e como son todos os grandes fenómenos de historia empezando polo cristianismo de embaixo a enriba, como fenómenos de orixe social e de orixe popular evidente. E insisto, son fenómenos de máis longa duración que a formación de estados, os fenómenos superestructurales que dependen máis da coyuntura, uns progresan, teñen un futuro histórico e outros simplemente desaparecen moi rapidamente ou son absorbidos por estados máis grandes. Esta nacionalidade sociolingüística xenera unha peculiar conciencia de sí baseada na lingua e na cultura. É dicir, se falas a mesma lingua, objetivamente e subjetivamente tens unha conciencia de formar parte dunha comunidade diferente, veciña normalmente, que fala unha lingua distinta. Ese feito tan obvio moitas veces pasa desapercibido porque buscamos as explicacións históricas pois na espuma das ondas, non no movimento das propias ondas. E entón, ese sentido, esa conciencia, insisto, é a máis profunda e ademais longa produción por un feito moi simple, porque a formación de linguas novas sobre a base da comunidade latina imposta polo Imperio Romano é un fenómeno en sí mismo de orixe popular xenerado pola propia sociedade e consecuencia de unhas interaccións sociais moi intensas nunha zona determinada. Nese caso, no noroeste peninsular ou no norte cantábrico ou no nordeste peninsular para o caso de Cataluña, aos dous lados me estou referindo dos Pirineus que nos separan do resto da Europa continental, non? Decía que relacionado con estas tres bellas nacionalidades sociolingüísticas surde tamén na península ibérica pues tres estados feudais que teñen que ver con unhas nacionalidades expansivas impulsadas pola nobreza feudal e un pouco necesarias para a chamada reconquista de Hispania a partir da invasión islámica do ano 711. Son nacionalidades de tipo máis político e institucional que social e cultural e que surde de enriba e embaixo como consecuencia pois das decisións de tipo político-militar que foi tomando a nobreza medieval. Me refiro a Castela, a Portugal e a Aragón. O que pasa é que Aragón, moi enfraquecido, o condado de Aragón, logo o reino de Aragón, entre o reino de Navarra e o condado de Barcelona, acaba sendo, como sabemos todos, absorbido pouco a pouco ata a decisión final na fin do século XV que supuso a unión dinástica entre a coroa de Castela e Aragón. Cara ao futuro, os que duraron máis hasta o tempo de hoxe, o Estado español sobre a base da hexemonía de Castela na Península Ibérica e o Estado portugués que tivo a súa orixe no reino galego-portugués de Galicia, que perdurou hasta o día de hoxe, o Estado originado por Castela se prolongou na América Latina, na parte hispano-americana, e o Estado portugués, esos todos na época moderna, se prolongou en América Latina a través da colonia brasileira, non? Este tipo de nacionalidades políticas expansivas, militarizadas, que primeiro nacen na loita contra o Islam e logo crean imperios na loita contra as etnias originarias de toda a América Latina, xenera unha conciencia de sí política e militar, non? Surdiga
da guerra contra o Islam na baixa Edade Media peninsular nas, das guerras dinásticas e logo xa no mundo moderno na guerra pola conquista contra as, as tribos nativas, as etnias nativas da conquista de América, tanto pola parte lusa como pola parte hispana. Eu para que se entenda o tipo de conciencia nacional que surde nestos, nestas nacionalidades, pero que son estados xa dende a época medieval, poño, gústame poñer de exemplo a Xoana de Arco, no? Que aparece, como todos sabemos, a principio do século XV como consecuencia da guerra entre Francia e Inglaterra no contexto da guerra dos 100 anos, donde vemos a doncela de Xoana de Arco, de orixe evidentemente popular, pois dun xeito místico, pero claramente político, pois defendendo unha nación de Estado, medieval pero de Estado, que surde do antigo Reino Franco na guerra contra os ingleses no contexto da guerra dos 100 anos. Ben, un tipo de conciencia política nacional vinculada ao Estado, aos Estados, que acaban vencendo ao final da Edade Media neste, en Europa, e que é distinta da conciencia nacional de tipo sociolingüístico daquelas nacionalidades que non constituíron Estado, ¿verdad? Sino que foron absorbidas por, ben, por estos dous Estados, ben por o Estado castelán, ben polo Estado portugués. Claro, é moi importante para este tema das historias das nacionalidades acudir ao que Marc Bloch chamaba a historia regresiva, ¿no? É dicir, ver como despois, neste caso, da Edade Media evoluciona os temas que investigamos, neste caso as nacionalidades medievais. E entonces comprobamos que estas vellas, que hai dous tipos, ao dixo, unha vez máis, nacionalidades sociolingüísticas e nacionalidades políticas surridas ao redor dos estados feudales. Pero agora, no século XXI, nos atopamos o que xa afirmei antes, é dicir, a longa duración das vellas nacionalidades sociolingüísticas. Por exemplo, o Estado español, despois que se impuso dende enriba a partir dos reis católicos, que se impuso a nacionalidade catalá, vasca e galega e galego-portuguesa de orixen medieval, pois despois de 500 anos non foi capaz de crear un espacio homoxéneo. Temos unha lingua común no estado español, no Estado Democrático Español, pero hubo que crear comunidades autónomas moi fortes, sobre todo nas nacionalidades de orixen medieval, e hoxe en día temos que facer unha segunda transición de 40 anos despois, porque unha parte moi importante da sociedade catalá pois quere a independencia de España. Bueno, eso son optimista, penso que se vai resolver, se debería resolver cunha consulta en Cataluña sobre como que queren facer do seu futuro, pero aquí solamente temos que decir que as nacionalidades que non constituíron Estado na época medieval, que son as máis antigas, no cadro do actual Estado español, están vivísimas. E así se pode falar do resto de Europa. Por que están vivísimas? Porque a globalización, a mundialización, pon en crisis o Estado-nación. E curiosamente, desde o momento que o mundo se unifica para ben e para mal gracias á globalización, fenómenos históricos tan antigos como as pequenas nacionalidades que non constituíron estados nin na época medieval importante nin na época moderna, pois agora rebrotan, ¿no? E aparecen á luz pública e atopan unha existencia nova no século XXI, ¿no?
critiquei o meu propio Estado, o Estado español, tamén teño que criticar algo o Estado portugués, sempre con moito máis cuidado, claro. Aí tamén sobrevive dende a época medieval por as diferencias que ali se chaman norte-sur, entre o que era o norte portugués, que perteneceu ao reino medieval de Galicia, e o sur, que foi Lusitania, logo pois o Alentexo, logo o Algarve, conforme avanzou a Reconquista, non? E entón, que pasa? Que sempre se mantivo hasta o día de hoxe, ao longo dos séculos, esta relación entre norte e sur, que é menos grave, ten menos consecuencias para no momento político actual na península ibérica, porque o norte e o sur portugués comparten a mesma lingua e cultura de orixe galego-portuguesa, inda que moitos non o queiran recoñecer, cousa que non é a mesma se falamos de o Estado español, que nace a partir da coroa de Castela, que se impón ademais a coroa de Aragón, e que, sin embargo, ten que facerse compatible, se fixo compatible ao longo de 5 séculos, pois con linguas e culturas diferentes en Cataluña, País Vasco e Galicia. Entón, nese sentido, simplemente en Portugal pasou o mismo que no caso de Castela. Castela, conforme foi recuperando territorios que antes pertenecían al Andaluz, pois impuso as formas de organización social, as formas políticas e as formas culturais, empezando polo idioma, ao centro e ao sur da península ibérica, e o mismo fixo o reino de portugués creado por Afonso Henriques conforme avanza a reconquista ata finalizar coa conquista do que logo sería o Algarve. Bueno, cronoloxía da formación das nacionalidades medievais na península ibérica. O que nos interesa neste caso, polo título da conferencia, Identidade Galego-Portuguesa na Edad Media, o Reino de Galicia. O Reino de Galicia se crea coa entrada dos suevos no século V e se completa nesta primeira fase no século XII. Naturalmente, ese espacio compartido que se transforma nunha lingua e nunha cultura compartida ao longo de toda a Alta Edade Media entre o que é a Galicia actual e o norte de Portugal responde a unhas situacións anteriores tamén moi diferenciadas, non? Na época megalítica, a cultura das mámoas, na época posterior, pre-romana, a costura dos castros, a cultura castresa, que compartíamos en Galicia e o norte de Portugal, pois con todo o noroeste peninsular. O que pasa que, ao final, a formación da nacionalidade galego-portuguesa pois se reduzo ao espacio entre o mar Cantábrico e o río Douro, con algunhas zonas occidentais do que sería o reino de Asturias e o reino de León. O que máis nos interesa é nese espacio compartido desde todos os puntos de vista socioeconómico, cultural e político entre Galicia e o norte de Portugal, son o que Benito Guiceto, un dos primeiros historiadores de Galicia, chamaba os dous conventos. Eso é unha terminoloxía romana, que é o convento da Galicia lucense e da Galicia bracarense, non? No primeiro caso, capital Lugo, a Galicia actual, e no segundo caso, pois o norte de Portugal, coa capital en Braga, non? E Braga, ademais, eu nunca entendín como a historiografía portuguesa non presume do reino alto medieval de Galicia, porque a capital está en Portugal, lo que logo foi Portugal, estuvo en Braga, non estuvo en Lugo, que foi a capital do reino
medieval de Galicia, hasta que foi sustituída, despois do descubrimento do sepulcro do apóstol Santiago, no século IX, por Santiago de Compostela. Bueno, este espacio que no noroeste peninsular, que vimos compartindo de a prehistoria, deu lugar a un primeiro organismo político, que é a provincia romana de Galaecia, e logo, no ano 411, coa conquista dos suevos, no primeiro reino xermánico que se crea en Europa despois da caída do imperio, que é o reino de suevo de Galicia, que, xa digo, incluía Galicia, o norte de Portugal, e tamén un terceiro convento, o asturiciense, que incluía Asturias e a parte e León, para entendernos. Insisto que non entendo como a historiografía portuguesa non reivindica máis ese reino alto medieval de Galicia, que ademais tiña o centro político no norte de Portugal. Claro, non vos digo nada, es decir, esos mapas que hai do reino suevo de Galicia, que é o antecedente, a primeira formulación, digamos, política do reino alto medieval de Galicia e, polo tanto, da nacionalidade galego-portuguesa desde o punto de vista político, pois cando aparece hoxe no debate político actual, sobre todo nas redes, etc., pois a dereita española di que eso é, digamos, o mapa dos independentistas galegos, non? Bueno, é unha verdade histórica, non lle gusta, porque tamén o fan os vascos cando reivindican un país vasco incluindo o país vasco francés, e tamén o fan os cataláns cando reivindican os países catalanes con incluindo parte da Francia mediterránea e tamén as illas Baleares, non? Entón, esas son as cousas da historia que perviven hoxe en día, que molestan a proxectos políticos extraordinariamente centralistas e unificadores que se defenden a sí mismos negando que houbera unha historia tan diversa como a que estamos obrigados a defender os historiadores. Bueno, o máis importante na Alta Edade Media, para poder falar de unha entidade galego-portuguesa que nace nos primeiros séculos da época medieval, é a transformación do latín primeiro no latín vulgar, no latín clásico nun latín vulgar, e logo do latín vulgar no romance galego-portugués, como din os nosos filólogos, non? De maneira que eso é a casa matriz da que salen tres dialectos do galego-portugués que chegaron ao noso día, que é o portugués, que é o galego e que é o brasileiro. Entón, nos pedimos respeto a tres dialectos que nace dunha lingua medieval común, que é o galego-portugués, e que podemos entendernos entre nós, entre portugueses, galegos e brasileiros, respetando, en fin, diferentes fonéticas e diferentes formas léxicas. A mí me dá moito gusto. A terceira vez que estou no Brasil, a pesar de ser galego, pois sempre me invitaron máis, eu que sei, para México, para Argentina, para Colombia, pero onde veño máis a gusto é aquí. Por que? Porque podo falar, igual que en Portugal podo falar con un portugués sin maiores problemas, sobre todo se é portugués do norte, pero tamén aquí podo falar con calquer brasileiro. E sempre me den o mesmo cada vez que viaxo aquí na rúa. Estaban tardando en decirmo aquí, e mo dixeron no aeroporto de São Paulo. É o seguinte, dicir, que ben fala usted o portugués, me diga ele. Cousa que é difícil que cho diga un portugués, eh? A mellor un portugués do norte, moi cerca da raya e do Miño, xo poden decir, pero conforme vas cara a Lisboa e cara ao Algarve, é difícil que xo digan. Entón, atopo casi máis a gusto falando galego aquí casi en Brasil que no propio Portugal, que son moi puristas coa súa lingua, non? E, sin embargo, probablemente, pois, co brasileiro pase co que pasa co galego, é que compartimos
formas léxicas e incluso, por lo menos no caso do galego, fonética co castelán, por eso da interacción continua con eles. A formación do galego como unha lingua falada dase entre do galego portugués dase entre os séculos 9 e 11 dunha maneira clara, e aí pasa o que xa dixen, que a interacción continua nun mismo espacio, nun marco xeográfico e social determinado, crea unha lingua diferente, unha sociedade diferenciada que inclúe, xa dixen, a Galicia actual, o norte de Portugal, a parte máis occidental de Asturias e unha zona veciña da Galicia actual, o Bierzo. Decirvos que hoxe día aínda fala galego en algunhas poboacións da parte occidental de Asturias e sobre todo no Bierzo, que desde o punto de vista institucional pertenece á comunidade autónoma de Castela e León, non? Decirvos que este reino de Galicia, que nace primeiro da Galaecia como provincia romana, logo o reino suevo de Galicia, os portugueses, cando falan deso, falan solamente do noroeste. Cando teñen que falar na historiografía portuguesa das invasións germánicas, falan reino suevo ou reino visigodo despois, nada máis. Non falan do reino suevo de Galicia, porque era o nome, ademais, oficial que tiñan. E na documentación aparece indiferentemente, aparece reino suevorum ou aparece simplemente co nome de Galaecia na súa evolución debido a imposición da lingua romance galego-portuguesa que vai desde Galiza, Galice, hasta chegar a Galiza, Galicia, sempre na transformación do nome latino, na evolución do nome latino Galaecia ao longo da alta edade media. Bueno, entón, antes da creación da escisión de Portugal, pertenecimos primeiro ao Reino de Asturias e logo ao Reino de León, e finalmente xa no século XIII ao Reino de Castela. Sempre fomos un reino sin rei, como me gusta decir a mí, o reino alto medieval de Galicia, que incluía a actual Galicia e o norte de Portugal. Bueno, porque o poder nese reino suevo de Galicia, que é o nome oficial que aparece na documentación a ese espacio político noroccidental, porque dependíamos de un poder político perimetral, é dicir, un pouco fora do centro do que era, pois, Braga, do que foi Braga, do que foi Lugo durante a época romana, logo durante a época xermánica, pois simplemente pola dinámica da loita contra o Islam. É dicir, nas zonas fronteirizas se crearon os núcleos de resistencia contra a invasión islámica, e neste caso en Asturias e logo en León, dende o século 8 en adiante. Os que tiñen a iniciativa popular, os sectores da nobleza que tiñen a iniciativa popular, crearon uns estados cativos e que tiñan ao seu redor pois o espacio que lle correspondía, neste caso o espacio galego portugués, que non tiña máis remedio que apoiar ese poder político, porque as clases dirigentes necesitaban ese ariete na loita contra o Islam. Sempre o poder político, no caso do reino medieval de Galicia, apareceu na periferia. Primeiro na periferia astur-leonesa, e logo, xa, no século XII, na periferia portuguesa, tamén polo mesmo motivo. Este reino sin rei galego-portugués quedou illado do resto da meseta a partir da conquista por parte do Reino de León de Toledo no ano 1085. Bueno, os únicos que se mantuveron na vanguarda na loita contra Islam son os condados fronteirizos na parte máis occidental, é dicir, Portucale e Coimbra, dous condados pertenecentes formalmente ao Reino
de Galicia, pero sobre os que descansaba a loita contra o Islam pola súa ubicación xeopolítica, non? E que aproveitaron ese protagonismo de tipo militar no século XII, como sabemos, para crear un Estado propio en Portugal que logo absorbeu o condado de Coimbra. Bueno, decir que o Camiño de Santiago, a partir do século IX, favoreceu que a Igrexa fora hexemónica na parte da Galicia lucense, mentras que na Galicia do Sur, na Galicia bracarense, antes da formación do Reino de Portugal, sempre foi hexemónica a nobreza e feudal por a súa función militar que lle correspondía nuns condados fronteirizos. Digo iso porque iso supón certa diferencia nese feudalismo regional compartido entre Galicia e o norte de Portugal, a hexemonía na parte lucense da Igrexa e a hexemonía da nobreza militarizada na parte do norte de Portugal. Ben, no século XII e XIII pues, marcan o feudalismo a plenitude da formación social feudal e tamén a plenitude no proceso de formación da nacionalidade galego-portuguesa que a partir de 1140 ten que desenvolverse pertencendo a dous estados diferentes. O estado de León e Castela por parte da Galicia do Norte, da Galicia lucense, e o estado creado ex novo en Portugal pola nobreza ao redor do protagonismo político-militar de Afonso Henrique. Decirvos que na plena Idade Media esta ruptura política superestructural non afectou para nada a continuidade lingüística, cultural e social que viña dos séculos anteriores. É dicir, cando se constituí o Reino de Portugal, xa era xeneral como lingua oral o galego-portugués ao norte e ao sur do río Miño, e era o mismo idioma, etc. E durante esa plena Idade Media, aínda que a Galicia lucense pertenecía á coroa de Castela, de León e Castela, e o norte de Portugal, naturalmente, non só pertenecía, sino xerara o Estado portugués, a pesar deso, a lingua dá un paso decisivo. Da oralidade á lingua escrita e literaria, sin que se vira afectada por las diferencias políticas na superestructura, ¿no? Ese paso á hexemonía escrita respecto do latín, do galego-portugués, afecta a literatura, sobre todo a lírica, e afecta a lingua da administración. Bueno, é un momento de eclosión da lírica galego-portuguesa, donde aparecen mesturados, pois, tanto trovadores que viñan do norte, como do sur, do río Miño, como ben sabemos. Pero eso é importante, pero o máis importante é como o galego-portugués sustitúe na administración señorial ao latín. E esa é a consecuencia da maduración do feudalismo. É dicir, desde o momento que o feudalismo, tal como o conhecemos, é dicir, un sistema de señores de vasalos, sustitúe a todo as formas de producción alto medievais, e se institúe o pacto feudal, as clases dirigentes e necesitan unha lingua común na que escribir os contratos agrarios e, en fin, para poder ter un réxime económico social baseado no consenso. É un mito antimedieval decir que o sistema feudal é consecuencia da violencia dos señores contra os vasalos. Bueno, hubo violencia, coacción había, pero, como decía Gramsci, hai que vincular esa a forza co consenso, e o feudalismo nace como modo de producción progresista respecto a un réxime anterior marcado aínda
en exceso pola esclavitud e pola servidume, nace porque hai un consenso entre señores e vasalos e un pacto mutuo onde uns pagaban rentas e prestacións feudais e outros, pois, según o sistema dos tres órdenes, se encargaban o que eran os cabaleiros de defender a sociedade e que eran os clérigos en salvar a alma de todos para o mundo que ven despois da morte. Entón, eso necesita un idioma común, por eso en Galicia son os mosteiros, as igrexas catedrais e sectores da nobreza o que van cambiando a documentación da administración señorial do latín ao idioma romance galego-portugués, fenómeno que se deu tamén en toda Europa, todo hai que decilo. Por lo tanto, imaginadvos vos o que dicen desde o punto de vista metodolóxico ao principio, é que os dous reis, a nacionalidade galego-portuguesa dependía de dous reis, pois os dous reis o que fan é favorecer ese salto da oralidade á escritura do galego-portugués. Bueno, no caso de Portugal está claro, non? Toda a documentación da administración da monarquía portuguesa pasa do latín ao galego-portugués, pero incluso no caso da coroa de Castela temos Alfonso X, o sabio, que non Galicia en ese momento na coroa de Castela xogaba un papel secundario, que non traspasa a documentación do castelán ao galego-portugués, pero sin embargo fomenta a lírica galego-portuguesa. O maior exemplo son as cantigas de Santa María. É dicir, que os dous estados aos que pertenecían a nacionalidade galego-portuguesa fomentan a nacionalidade galego-portuguesa durante a plena Edade Media na súa forma máis elevada culturalmente falando, conectada coas corrientes máis innovadoras da cultura europea, que é o mundo dos trovadores, o mundo da lírica de orixe provencial. Por tanto, aceptaban esa identidade común galego-portuguesa plasmada na lingua e na cultura, que a súa vez era fundamental para homoxenizar as relacións sociais na plena Edade Media. Claro, que non vos extrañe que entre eses dous reis, entre esas dúas monarquías que representaban políticamente a nacionalidade medieval galego-portuguesa, non existe fronteira. É que non existe fronteira en general, tal como entendemos modernamente, na Europa feudal. Decía Lucien Febvre que de tal estado, tal fronteira, un estado débil, crea unha fronteira fraca, que non podemos chamarlle incluso fronteira se o concepto de fronteira é o que temos, digamos, como consecuencia do Estado moderno, do Estado absoluto, da situación actual. Digamos que era unha fronteira que se parece máis ao que é agora, que compartimos a nosa adscripción á Unión Europea. Entón, desapareceron as aduanas como as coñecíamos, pero se cadra é tarde para moitas cousas. A pesar de todo, como xa sabedes, despois da nosa pertencia, tanto por parte de Galicia como de Portugal a Unión Europea, se incrementou a relación entre o norte de Portugal e a Galicia. Por eso digo que rebrota esas nacionalidades de orixe medieval cando, na medida en que enfraquecen os estados modernos, gracias en este caso ao proceso de globalización en Europa, de globalización política, pena que é un proceso que está en crisis e que a súa vez moi débil, senón aínda teríamos máis relacións que as que temos hoxe en día os antigos territorios que pertencimos ao reino suevo de Galicia. Non existía fronteira no ámbito socioeconómico seguro, é dicir, os señoríos do norte de Portugal e os señoríos de Galicia pois aparecen cruzados, é dicir, a igrexa de Tui tiña vasalos e terras no norte de Portugal e o arzobispo de Braga tiña vasalos e terras máis arriba, máis alá do río Miño. Non digamos o comercio, que era enormemente fluido, e a movilidade das persoas, como se dixo
na Unión Europea, non? Que tamén funcionaba, de feito, aínda que a legalidade monárquica era diferente, hasta o final da Edad Media tiveron os reis moitas dificultades, por exemplo, para que se aplicaran as leyes de traer que permiten traer a un delincuente, porque normalmente o que delinquía no norte de Portugal pues, se refugiaba en Galicia e viceversa, non había maneira de aplicar a legislación de extradición realmente hasta a época moderna, non? Por lo tanto, se trata de unha sociedade sin fronteira económica, sin fronteira social. Traballou Xosé Márquez este tema moi ben, por exemplo, as ordenacións de sacerdotes en Braga, a maioría eran galegos, non eran portugueses. E quedaba igual que estuvera arriba, que estuveramos abaixo ou en riba do Miño. E outra cousa que é moi interesante, Xosé Márquez descubriu que se mantuveron o número de matrimonios entre galegos e portugueses, falando modernamente, se mantivo hasta o final da Edad Media. Por lo tanto, digo eu, ese proverbio de España ni bon vento ni non casamento é moderno ou probablemente contemporáneo. Con toda a seguridade, porque casaban dun lado a outro da suposta fronteira claramente. Hai, poño exemplos de finales da Edad Media, porque ao final do século XV empezan a surgir xa mentalidades diferentes aos do lado da fronteira, pero ainda así nun contrato sobre as barcas que atravesaban o río Miño en Tui no ano 1485, se consideraban os galegos e aos portugueses, falando en terminoloxía actual, como se fora a mesma nacionalidade política. Cando falaba de estranxeiros, se falaba os que non querían cruzar o río Miño e non eran nin galegos nin portugueses, vale? Por lo tanto, se mantivo hasta o final da Edad Media esa nacionalidade común galego-portuguesa. Logo, nos séculos XIV e XV, mellor dito, a segunda mitad do século XIV e o que é todo o século XV, aparecen quebras na identidade común galego-portuguesa. Indirectamente ten que ver coa crise do feudalismo que convencionalmente damos como inicio a peste negra de 1348. A crise económico-social do feudalismo produce, como todos sabemos, explican os profesores, unha crise dos ingresos señoriais e un incremento da guerra entre señores, dunha guerra interna entre nobreza e igrexa que ten, desde o punto de vista do proceso identitario, algo de interés no tocante a Galicia, e logo o que é máis importante, o que se chaman as guerras dinásticas, é dicir, as guerras entre señores por ver de controlar a monarquía. Veremos que iso vai ser moi importante na transformación por parte dos estados das identidades sociolingüísticas en identidades políticas, non? E logo, como terceiro factor, consecuencia indirecta da crise do feudalismo, é o fin do mecenado que explica o auxe da lírica galego-portuguesa por parte da nobreza. Pequena, sobre todo, gran nobleza, empeñados en guerras entre sí, xa deixan de axudar aos trovadores que dependían deles, deixan de utilizar os seus pazos e fortalezas para a poesía trovadoresca, e se produce, como sabemos, a partir de 1350, pois a decadencia da lírica galego-portuguesa. Este é un factor coadyuvante que axuda, hai outros factores, pero tamén ten moito que ver, porque ao desaparecer a lírica galego-portuguesa durante a segunda mitad do século XIV e XV, pois desaparece o elemento de identidade cultural maior ao norte e ao sur do río Miño. Sin embargo, non tivo sustitución desde o punto de vista cultural a desaparición ou a decadencia da lírica galego-portuguesa, e hai que decir que o uso tanto administrativo como oral, etc., do galego e portugués non se veu afectado por esta crisis
e baixo medieval ata a imposición, no caso de Galicia, do castelán, que foi xa unha cousa do, da, que ten que ver coa historia moderna máis que coa historia medieval. Ben, decía que co crisis do feudalismo as tensións internas dentro da clase señorial son moi fortes, simplemente porque a loita polas terras e os vasalos se intensifica como consecuencia da caída demográfica e de todas as crisis e as fames e todas as crisis de precios na baixa Edade Media. Entón decía que no caso de Galicia, durante a plena Edade Media, pola influencia do Camiño de Santiago e outros factores, o sector hexemónico da clase señorial era a Igrexa, na Galicia Norte, no, na Galicia Lucente, despois da pérdida da guerra Trastámara por parte de Galicia, despois, polo tanto, de 1369, surde unha nova nobleza extremadamente violenta que é a propia Igrexa e as clases populares, e polo tanto aparece Galicia, igual que Portugal, hexemonizado por unha nobreza militarizada violenta. Pero bueno, non axudou moito ao tema de manter a recuperación no plano das clases dirixentes da identidade antiga galego-portuguesa, porque tiña tantas divisións internas e tanta nobreza en Galicia como no norte de Portugal, como no resto de Europa, diría eu, como consecuencia das reyes das guerras dinásticas que ao final eso é o que se impuso. Guerras dinásticas que afectan a conciencia nacional e que afectan a identidade nacional portuguesa na baixa Edade Media. Pois, bueno, as dúas guerras que hubo no século XIV unha e no século XV pola coroa de Castela. Primeiro a guerra Trastámara, que chamamos ali en España, entre 1366 e 1369, entre os partidarios de Pedro I de Portugal contra Enrique II, o Trastámara. Foi unha guerra pola coroa de Castela que continuou, rebrotou nos anos 80 coa invasión de Galicia por parte do duque de Lancaster. A segunda guerra dinástica que afecta a relacións de Galicia e Portugal é a guerra de sucesión pola coroa de Castela entre os anos 1475 e 79, entre Afonso V de Portugal, casado con Juana la Beltrameja, a filla bastarda de Enrique IV, e a irmán de Enrique IV, Isabel I de Castela, é dicir, Isabel la Católica. Bueno, en ambos casos, nestas guerras pola coroa de Castela onde participaba Portugal, houve un bando portugués en Galicia. No caso da guerra Trastámara foi mayoritario, apoiado pola nobreza galega ao redor da liñaxe dos Castros, co apoio da Igrexa, co apoio das cidades, onde se fixeron exércitos conxuntos de galegos e portugueses para loitar contra Enrique IV de Trastámara, que, digamos, na linguaxe actual era máis reaccionario que Pedro I de Portugal, que sería máis liberal para entendernos. Logo, na Segunda Guerra Dinástica, que afectou a relación de Galicia e Portugal e a cuestión nacional, que sobre o que estamos falando, é outro bando minoritario no século XV, na Guerra de Sucesión. O bando portugués, neste caso, estaba dirixido por Pedro Madruga, o xefe da casa de Souto Maior, que tiña intereses económicos e sociais aos dous lados do río Miño. Nos dous casos, os bandos portugueses foron derrotados e Portugal foi derrotado. No primeiro caso, gañou a Guerra Civil Enrique II de Trastámara e trouxe un período de reacción na coroa de Castela, que afectou moi especialmente a Galicia. No segundo caso, gañou Isabel a Católica, polo tanto, os reis católicas, e, polo tanto, desapareceu a posibilidade histórica de que o norte, da Galicia do Norte e a Galicia do Sur,
se reencontraran nun estado peninsular encabezado por unha dinastía portuguesa, o cual interesou, vos lo digo, tanto nun caso como nun outros, a un sector da sociedade galega, da antiga Galicia lucense. Por tanto, sabedes que a continuidade, perdón, a nacionalidade galego-portuguesa mantuvose viva hasta o final da Edade Media, hasta o punto que se considerou sempre, hasta o final, a reversibilidade de esa comunidade, de esa relación comunitaria de tipo nacional que non tiña en conta a fronteira do río Miño. Ao final se impuseron as divisións políticas, se desbotou a posibilidad de que a Galicia lucense e a Galicia bacarense se reencontraran, se dice, nun estado peninsular onde o galego-portugués sería a lingua común e non o castelán. Posibilidade histórica de triunfo da nacionalidade galego-portuguesa, non nun estado independiente, porque ao final da Edade Media estábamos nunha época histórica onde se estaban formando en toda Europa grandes estados de ámbito territorial moi amplio na porta da formación dos estados, nas vísperas de formación do estado moderno e logo do estado absoluto. Hasta o final hubo galegos e portugueses que creeron que éramos o mesmo, non? E non só nas clases populares, sobre todo máis cercanas á fronteira, sino tamén nas clases dirigentes. Bueno, algunhas fracturas e inimizades que se formaron nesa plena Edade Media, en general vinculados ás guerras dinásticas, que, bueno, falei das de a forma que adotaron a Península Ibérica, pero todas elas conectadas con conflictos militares en toda Europa, sobre todo coas guerras dos 100 anos, pero tamén con outros fenómenos. Por exemplo, o cisma de Occidente en 1378, cando Castela apoiaba a Clemente VII, o Papa de Aviñón, e Portugal apoiaba a Urbano VII, ¿no? Entón, que incidencia tuvo isto na evolución da nacionalidade compartida galego-portuguesa? Pois en 1331, tres anos despois, parte do cabido de Tui se van para Valença do Miño e na igrexa de San Sebastián crea unha segunda catedral. Entonces, que pasa? Que se produce unha ruptura do señorío da igrexa de Tui, que perde as súas posesións en Portugal. Quero decir que hai unha fractura social, é decir, o que era unión lingüístico-cultural, pero tamén unión social, sufre fracturas, pois na Baixa Edade Media, que comenzan na segunda mitad do século XIV e que se fan moi intensas ao finais do século XV. Por exemplo, en 1467 estaba a revolta irmandiña no reino de Galicia. Comparten ese espírito de rebeldía e a comunidades da parte occidental de Asturias e sobre todo da parte occidental de León, concretamente do Bierzo. Sin embargo, os irmandiños non se organizan ao sur do río Miño e non se derrocan fortalezas no norte de Portugal. Eso quer decir simplemente que a mediados do século XV xa existía unha fractura social na fronteira do río Miño. Xa podemos decir que estamos entrando na modernidade. A mí me gusta decir que a modernidade en Galicia non é cando chegan os reis católicos no 1480, sino en 1467, cando se levantan os irmandiños e xa topan xa de que non poden ou non queren ou non lles interesa estender a revolta ao norte de Portugal, que ten unha dinámica socioeconómica e política nesta altura xa moi distinta da antigua Galicia lucense. Bueno, digo que os estados como o portugués e o castelán nacidos no comenzo da plena Edade Media non consiguen entrar. O consenso da poboación non se xenera unha conciencia política no reino, ao redor dos reis, ata
ven avanzada a la Edad Media. Y eso solo será posible como consecuencia de las guerras dinásticas, ¿no? Por ejemplo, los insultos entre galegos y portugueses no cerco de Sobroso, en fin, como no marco la loita entre Pedro Madruga, dirigente do partido portugués, e o arcebispo Fonseca de Santiago, dirigente do partido castelán en Galicia. Os galegos de Fonseca lle din aos portugueses de Pedro Madruga. Madruga, o seu exército estaba constituído por xente da casa do Soutomaior do sur de Galicia, pero sobre todo por portugueses, porque simplemente el tiña vasalos e terras en Portugal, estaba casado con unha portuguesa. Entón, lle din os galegos de Fonseca aos portugueses de Pedro Madruga, sedosos, cabrones, que non eran buenos sino para tomar bifes de vaca. Aquí, eso estaba en galego, pero Vasco da Ponte escribe isto a principio do século XVI en castelán. Entón, por desgracia, os diálogos os traduce ao seu xeito do galego-portugués ao castelán. Pero bueno, son suficientemente, en fin, suxerentes, non? E lle din ao revés os portugueses aos galegos no cerco do castelo de Sobroso: ladrones gallegos, pámparos, torrezneiros. Pámparos é como parvos, tontos. Torrezneiros son como inútiles, non? Ladrones gallegos, uff, eso é toda unha novedad, que galegos e portugueses insulten, non? Estamos simplemente no último tercio do século XV, nas cercanías da modernidade. Bueno, anecdóticamente decir que os de Pedro Madruga portugueses reaccionaron sin pensalo dúas veces e aproveitaron os galegos dirixidos polo arzobispo de Santiago para derrocalos. Tuveron que levantar o cerco e saliron triunfantes os partidarios de Isabel I. Pero un século antes, despois da Jubarrota, a Jubarrota, como todos sabemos, é moi importante para entender a conciencia política portuguesa, ¿no? Es decir, como se estende do ámbito da corte real a maioría da poboación ese sentimento de constituir unha nacionalidade, cousa que sería imposible sin o enfrentamento con estranxeiros, ¿no? Pero claro que os estranxeiros señan os de Castela moi ben, pero que os estranxeiros señan os de Galicia pois é bastante extraordinario, porque a relación entre o norte de Portugal e Galicia é unha, e a relación entre o norte de Portugal e León e Castela é outra moi distinta. Entón, lle dicían aos portugueses, os castelanos, non os galegos, na batalla de Jubarrota en 1385, e chamaban chamorros. Chamorros era porque iban a moda europea de cortar o pelo e de ir sin melena e de afeitar a barba, pero o dicían de unha maneira insultante. O nacemento dos insultos desde no último século da época medieval nace, anticipa o que serán as fronteiras modernas, a ruptura da mentalidade común desde o punto de vista identitario entre galegos do norte de Portugal, perdón, entre portugueses do norte de Portugal e galegos ao norte, entre galegos do norte de Portugal e galegos ao norte do río Miño. É dicir que igual que pasaba coa loita entre franceses e ingleses e con Xoana de Arco, pois igual as guerras dinásticas crean unha conciencia de nacións separadas. É dicir, consiguen a gran ambición dos reis medievais. É dicir, que a nación política coincidan coa nación social, coa nación civil, que surdida ao redor da lingua e da compartida socialmente. Logo, xa sabemos que surden tanto pola parte portuguesa como pola parte española, pois os estados modernos, os imperios, o imperio español e o imperio portugués, e as, como en toda Europa, fronteiras pechadas, fronteiras de verdad, onde había aduanas,
onde había unha línea de fortificación por as guerras, polo problema das guerras dinásticas, e onde obrigatoriamente tiñan que verse como estranxeiros de un lado a outro da fronteira. O último acto da nacionalidade medieval común galego-portuguesa ten lugar fora do contexto medieval na guerra de restauración que dimos portugueses en 1581. As cortes de Tomar portuguesas elixen como rei a Felipe II de España, que pasa a ser Felipe I de Portugal, e 50 anos despois, non, 60 anos despois, en 1640, está a Guerra de Independencia en Cataluña e a Guerra de Independencia en Portugal exitosa. Pero nesa guerra entre portugueses e españóis, en Galicia xa non se formou un bando portugués como na Guerra Trastámara e na Guerra de Sucesión nos séculos XIV e XV. Xa éramos xente distinta, ¿verdad? Ahora estamos explicando as nosas orixes común para ser o mesmo. Se pode decir que fomos un e agora somos tres: galegos, portugueses e brasileiros. Nos multiplicamos, polo tanto, melloramos. Viva Galicia, viva Portugal, viva Brasil. Desta multiplicidade de fatores que entram aqui em jogo.
Sí, bueno, eu creo que hai datos para falar dunha identidade sociocultural e hai datos para falar dunha identidade política, non ten dúbida. Pero creo que o interés pola identidade política a partir da Afonso Henrique é un interés da nobleza. E os tirados estamos na obriga de tomar partido non solamente polos proxectos das respectivas noblezas, sino tamén polas clases populares, é dicir, polas dinámicas generadas pola propia sociedade civil. E no caso que nos ocupa, é dicir, tanto en Castela como en Portugal, a partir dos séculos XI e XII, os proxectos políticos expansivos que responde a intereses moi concretos da nobreza do sur de portuguesa e castelán non son asumidos pola maioría da sociedade hasta o final da Edade Media. Digamos que en Portugal, a partir, por exemplo, da revolta de 1383 coa Casa de Avis, non? E logo xa con estas loitas dos reis portugueses, Pedro I, Afonso V, por controlar a coroa de Aragón e as animistades coa xente de Castela, que acabaron sendo animistades tamén co reino de Galicia. É un proceso moi tardío. O que temos que decidir os historiadores é que partido tomamos. Ou se temos que tomar partido. Ou se non hai que explicar a historia desde o punto de vista da nobreza, pero tamén desde o punto de vista da sociedade ao mesmo tempo. Eu, en general, noto os historiadores portugueses tomando moi partido pola nobreza portuguesa, que non expresaban os intereses da nación portuguesa no seu conxunto. Incluso un historiador moi querido para mí, ¿no? Porque foi enormemente renovador, ¿no? Aportando pues, todas as innovacións do marxismo, sobre todo as coordenadas con Xosé Matoso, a mí me causou unha gran decepción os traballos dele sobre a formación da nacionalidade portuguesa. Son traballos que non teñen que ver co resto da súa producción historiográfica, son traballos tradicionais. O digo, non teño unha especial relación con él, con todo o cariño e con todo o reconhecimento para a obra de Xosé Matoso. Xa o dixen ao principio, non se pode facer presconizar unha historia económica e social e de mentalidades e logo agora tratar o tema nacional, facer a clásica historia política dos historiadores tradicionales, señan portugueses, seña españoles. Pero, en fin, isto sei que para un historiador portugués este é un tema de debate e non somos historia de debate, por lo tanto, non nos importa entrar nese debate. Eu me nego, concretamente, no caso de Galicia, a facer historia tomando partido por unha nobreza galega que sacrificou o país onde vivía polos seus propios intereses e acabou desaparecendo despois da revolta irmandiña, como fan outros colegas, sobre todo dun sector do nacionalismo galego. Eu creo que nós, non digo que estamos obrigados a tomar partido pola postura en favor das maiorías sociales, non, pero debemos ter en conta que os que escriben a historia son, neste caso, os escritores vinculados ás clases dirixentes. E non temos que ter un punto de vista máis amplio. Historiar a nobreza, pero historiar tamén o papel da sociedade na historia. E neste caso, en fin, abrir un debate, que é o que aquí estamos facendo. Mais alguén? Professor, bom dia. Bom dia. Eu gostaria de colocar uma questão contemporânea, que o senhor falou sobre a globalização e a crise dos estados nacionais e a possibilidade da autonomia, da independência desses três reinos medievais, de origem medieval e antes até, né? No caso dos bárbaros. O senhor acha que é possível que ocorra ou é mais um desejo do que uma possibilidade? Bueno, nós fixemos unha transición dun xeito moi distinto a Portugal, non?
Entón temos tensións na nosa sociedade que teñen que ver cos déficits da transición dos anos 70 en España, non? Que foi unha transición onde o exército, a diferencia de Portugal, exerceu unha presión moi grande para que os cambios non foran moi grandes, non? A diferencia de Portugal, onde o exército foi quen provocou o cambio. E daquela, eu falo como home do ano 68 e como antifranquista, non? Pola miña participación na transición, na loita contra o franquismo en España e na transición da dictadura á democracia. E un das eivas, un dos defectos que tuvo a transición española, pois é que non solucionou dunha maneira definitiva a cuestión nacional en España, non? E as nacionalidades se contentaron con unha autonomía porque non tiñan máis remedio, porque non tiñan máis remedio, non tiñan máis forza para, por exemplo, constituir un Estado federal. E iso, como todo o sistema político e democrático español nacido dunha transición, en fin, donde a sociedade civil tuvo pouca forza, pouca capacidade para impoñerse, pois se están facendo notar agora. Que vai pasar? Pois, bueno, sobre todo, que vai pasar con Cataluña, porque é onde hai un movimento social pola independencia moi poderoso, non? Pois aí depende xa das diferentes socios políticas. Hai quen no ámbito político non quere saber nada de buscar solucións dialogadas para o problema catalán, que afectaría ao caso vasco e ao caso galego, e hai quenes están ou estamos por unha solución dialogada que pasa porque se acepte un referéndum negociado coa Generalitat de Cataluña para saber, creo eu, si queren os cataláns continuar na situación actual do Estado de Autonomía, si queren un réxime federal ou si queren independizarse. É dicir, un referéndum como o que se fixo pois en Escocia ou como o que se fixo en Canadá. Eso dependerá pois de como evolucione políticamente a situación, concretamente o resultado electoral das eleccións próximas do 26 de xuño. Por lo tanto, eu solamente puse en ese exemplo para que se vexa a vitalidade das nacionalidades de orixen medieval. O demais depende do que decida a xente que vote, porque existe a posibilidade de votar partidos que están de acordo con o Estado federal e incluso con unha consulta negociada cos cataláns para que os cataláns decidan o seu futuro. E hai partidos, a outra mitade, que quere que continúe a situación actual e impoñen aos cataláns, en fin, situacións que eles non aceptan hoxe en día. Non me refiro aos políticos, que non aceptan hoxe en día mayoritariamente desde o punto de vista social. É unha historia ainda que se está a facer. Como podemos contribuir os historiadores? Pois a que o público se dea conta que a cuestión nacional en España ten séculos de vida. Simplemente que non é un invento de políticos hoxe en día. Máis ben os políticos son os que se adaptan a unhas corrientes sociais e culturais que están aí e son moi vivas 500 anos despois. É para o que debía servir a historia, non? Para axudar a ter máis elementos e decidir no presente. Eu gostaria de agradecer a todos que estão aqui e permaneceram até agora. E agradecer especialmente pela fala do professor Carlos Paz, que nos deu uma visão de história, né? Aos alunos que estão no primeiro ano, né, eu creio que ele ajudou muito, porque nós estamos trabalhando com a Península Ibérica, né? Vamos continuar a trabalhar. E alguns avisos, né? Primeiro, convidamos a todos para as atividades da tarde que ocorrerão aqui na UFG, né? Amanhã, então hoje aí nós teremos às 14h30 a mesa 1, Poder e Política na Idade Média, com a professora Paula Pinto Costa, professor Bruno Tadeu Salles e eu. Das 16h30 às 18h30 vão ocorrer as comunicações,
as mesas de comunicações. E às 19 horas, a conferência número 2 com a professora Andréa Doré. Então, isso tudo aqui na UFG. Amanhã, as atividades ocorrerão desde de manhã até a noite na Universidade Católica, na Escola de Formação de Professores, no setor universitário. E na sexta-feira voltamos para cá, né, para a UFG novamente, né, para não dar confusão, porque senão tem gente que vem para cá e não é aqui, ela é na Escola de Formação, né, então, para avisarmos. Tá? Então, aguardamos a todos vocês, e eu quero agradecer muito ao professor Carlos Barros, né, pela sua conferência, né, por ter nos ensinado um pouco mais sobre a perícia rebélica. É, muito obrigada a todos, né, e continuamos o evento mais tarde. Cumprimos. Eu gostaria de agradecer a todos que estão aqui e permaneceram até agora, e agradecer especialmente pela fala do professor Carlos Paz, que nos deu uma lição de história, né? Aos alunos que estão no primeiro ano, né, eu creio que ele ajudou muito, porque nós estamos trabalhando com Península Ibérica, né? Vamos continuar a trabalhar. E alguns avisos, né? Primeiro, convidamos a todos para as atividades da tarde que ocorrerão aqui na UFG. Né? Amanhã, então hoje aí nós teremos às 14h30 a mesa 1, Poder e Política na Idade Média, com a professora Paula Pinto Costa, professor Bruno Tadeu Salles e eu. Das 16h30 às 18h30 vão ocorrer as comunicações, as mesas de comunicações. E às 19h, a conferência número 2 com a professora Andréa Doré. Então, isso tudo aqui na UFG. Amanhã, as atividades ocorrerão desde de manhã até a noite na Universidade Católica, na Escola de Formação de Professores, no setor universitário. E na sexta-feira voltamos para cá, né, para a UFG novamente, né, para não dar confusão, porque senão tem gente que vem para cá e não é aqui, ela é na Escola de Formação, né, então, para avisarmos. Tá? Então, aguardamos a todos vocês, e eu quero agradecer muito ao professor Carlos Barros, né, pela sua conferência, né, por ter nos ensinado um pouco mais sobre a perícia rebélica. Muito obrigada a todos. E continuamos o evento mais tarde. Cumprimos. Nosso tempo acabou? Nós temos que atravessar a cidade de novo. Então, eu gostaria de agradecer a todos que estão aqui e permaneceram até agora. E agradecer especialmente pela fala do professor Carlos Paz, que nos deu uma lição de história, né? Aos alunos que estão no primeiro ano, né, eu creio que ele ajudou muito, porque nós estamos trabalhando com a Península Ibérica, né? Vamos continuar a trabalhar. E alguns avisos, né? Primeiro, convidamos a todos para as atividades da tarde que ocorrerão aqui na UFG. Né? Amanhã, então hoje aí nós teremos às 14h30 a mesa 1, Poder e Política na Idade Média, com a professora Paula Pinto Costa, professor Bruno Tadeu Salles e eu. Das 16h30 às 18h30, vão ocorrer as comunicações, as mesas de comunicações. E às 19h, a conferência número 2 com a professora Andréa Doré. Então, isso tudo aqui na UFG. Amanhã, as atividades ocorrerão desde de manhã até a noite
na Universidade Católica, na Escola de Formação de Professores, no setor universitário. E na sexta-feira voltamos para cá, né, para o UFG novamente, né, para não dar confusão, porque senão tem gente que vem para cá e não é aqui, é lá na Escola de Formação, né, então, para avisá-los. Tá? Então, aguardamos a todos vocês e eu quero agradecer muito ao professor Carlos Barros, né, pela sua conferência, né, por ter nos ensinado um pouco mais sobre a experiência rebélica. Muito obrigada a todos, né, e continuamos o evento mais tarde. Cumprimos. Nosso tempo acabou? Nós temos que atravessar a cidade de novo. Então, eu gostaria de agradecer a todos que estão aqui e permaneceram até agora. E agradecer especialmente pela fala do professor Carlos Paus, que nos deu uma lição de história, né? Aos alunos que estão no primeiro ano, eu creio que ele ajudou muito, porque nós estamos trabalhando com a Península Ibérica, né? Vamos continuar a trabalhar. E alguns avisos, né? Primeiro, convidamos a todos para as atividades da tarde que ocorrerão aqui na UFG. Né? Amanhã, então hoje aí nós teremos às 14h30 a mesa 1, Poder e Política na Idade Média, com a professora Paula Pinto Costa, professor Bruno Tadeu Salles e eu. Das 16h.